Amigos e a cooperativa italiana Lunética pecharon o proxecto europeo Imagine. Nela fondaron no reforzo entre a xuventude e as persoas mozas con discapacidade. En novembro de 2023 naceu un proxecto europeo, Imagine, reforzando a cidadanía activa e as competencias cívicas entre a xuventude e as persoas mozas con discapacidade da Unión da Asociación Amigos e da Cooperativa Lunética de Italia. Hoxe clausurouse esta iniciativa logo da visita dun grupo de mozas italianas aos centros que ten amigos en Boiro e Ribeira. Foi un intercambio de boas prácticas para a inclusión, en particular, xuvenil. A Cooperativa Lunética traballa para a dinamización e a cidadanía activa da xuventude na súa contorna, veñen da cidade italiana de Bra, e intercambiamos con amigos as nosas boas prácticas inclusivas tamén en entornos das idades de escolarización na nosa contorna. Entón, no mes de febreiro fixemos un encontro en Italia, un grupo de rapazada galega daqui da nosa contorna da Barbanza participou en actividades e visitou de primeira man a Cooperativa Lunética. Para ver as actividades que se desenvolvían, esta semana foi a quenda da delegación italiana que chegou a Barbanza para coñecer como se traballan amigos. Como resultado do proxecto tamén da aprendizaxe mutua, elaboramos unha guía que está disponible para descarga na páxina web de Amigos, amigos.org, e coa que calquera asociación ou calquera iniciativa que queira aprender da metodoloxía que se aplicou neste proxecto, que é a combinación da peer education, que se chama, que é a aprendizaxe entre pares, e máis a nosa metodoloxía inclusiva, centrada na persoa, pois con esa guía, calquera asociación que queira poñer en marcha pequenas iniciativas de dinamización xuvenil, pois ten información práctica que pode utilizar de primeira man. Elisa Busi, coordinadora do proxecto e membro de Lunética, afirmou que as dúas entidades traballaron man a man, xa que as competencias das organizacións combinan perfectamente. Come dicevo, il progetto si è sviluppato attraverso diverse azioni. O proxecto desenvolveuse a través de diversas accións e construímos unha formación común, unha guía que se pode descargar de forma gratuita na nosa web, lunética.it, e na Asociación Amigos, e un conxunto de ferramentas que poden utilizar as persoas que traballan no sector. Sia sul sito dell'associazione Amigos ed è un toolkit che può essere utilizzato da insegnanti e operatori del settore. A visita que realizaron hoxe no Centro de Oleiros guiou unha Nuria Fernández, responsable da área de peques, e destacou un dos elementos máis importantes. Ha sido el poder compartir con ellas la experiencia de estar dentro de las aulas, ver el trabajo que realizamos con nuestro alumnado y poder compartir esas experiencias, esa manera de trabajar que tienen ellos en Italia y ver las diferencias y las cosas que trabajamos de manera igual en ambos países. Pienso que este tipo de iniciativas son muy importantes para poder ponernos en contacto con centros que trabajan de la misma manera que nosotros. Xa que este proxecto xurdiu para fomentar a inclusión e a integración social de mozos e mozas con discapacidade a través da formación de grupos mixtos de dinamización xuvenil. Hola.